tal e como dixe Alejandro, elementais, fundamentais para o descubrimento da historia da miña bisavoa, unha historia que non esperaba encontrar en ningún caso. E bueno, decir que eles os dous foron, dentro dun cúmulo de causas, de causalidades moi amplios, foron as dúas causas fundamentais. Podo asegurar que sen o traballo e sen a inspiración que me deron eles co seu traballo previo, non chegaría a descubrir a historia que se conta neste libro. Estaría máis ou menos incompleta, en tanto que incompleta non houbera decidido nunca escribir o libro sobre a miña bisavoa. Eu vou a ser o máis conciso posible, vou a limitarme a relatar precisamente cal foi o proceso de chegar a descubrir esta historia, unha historia sobre a miña bisaboa que non esperaba en ningún caso, como digo, encontrarme. Tal e como se ve no documental, por todo o que escoitara de pequeno, eu tive o placer de coñecela durante 10 anos, eu pensaba que todo o que xiraba en torno ao personaxe da miña bisaboa, ao personaxe de Manuela, converxía nun espazo xeográfico moi concreto, que é a mina de Balborraz, que é o wolfram e que é o estraperlo, é o traballo na mina na época alemana. Eu pensaba que todo se limitaba a ese espacio e finalmente acabeime dando conta que o wolfram, a mina de Balborraz, dentro da súa historia, era simplemente un capítulo máis, tal e como reflexo no libro, e incluso me atrevería a decir que un pequeno capítulo dentro dunha historia enorme e impresionante.